Queremos aproveitar estes últimos minutos de tempada con Alfredo para que nos conte que está a facer Alcer, porque recibíamos unha nota de prensa sobre a cantidade de xente que está a axudar, así que contanos e parabéns antes de que se me esqueza. Moitas grazas por eses parabéns. Bueno, como sabedes, non? A Alcer Coruña somos entidade de atención a persoas con enfermidade renal e esta semana pasada no programa que temos, non? Que é un proxecto presentado a través da Confederación Española de Persoas con Discapacidade Física e Orgánica, COCENFE, financiado pola Fundación 11, sacamos os resultados, non? Do ano 2023, no que se atenderon a máis de 400 persoas con enfermidade renal crónica. Bueno, este digamos que foi a mensaxe, non? Que lanzamos esta semana con respecto a este proxecto. Son moi diferentes as necesidades que teñen unhas persoas e outras? Ou parecese bastante? Sí, sen dúbida. Cando falamos de enfermidade renal crónica, temos un amplo abanico de situacións, non? No que se pode atopar unha persoa ou outra, non? A enfermidade renal crónica ten 5 estadios, unha vez que, así falando moi en plata, non? Ou unha vez que os riles comezan a fallar, hai estadio 1, 2, 3, 4 e 5. Os estadios 4 e 5 son aqueles que se consideran pois o que antes se consideraba prediálise, non? Que é enfermidade renal crónica avanzada, e son os momentos nos que as persoas teñen pois un maior impacto sobre o seu proxecto de vida, non? Porque sabemos que despois seguramente será necesario comezar un tratamento de diálise co que todo isto conleva. Polo cal se atenden necesidades psicosociais nestes 5 estadios, especialmente neses 4 e 5, e tamén nalgún tratamento nos tratamentos renais sustitutivos, é dicir, cando os riles xa non funcionan, cando xa pasamos dos estadios 4 e 5, os riles non funcionan, estamos pois en tratamento de hemodiálise, de diálise peritoneal, que son tratamentos domiciliarios, non? A hemodiálise hospitalaria e a diálise peritoneal e hospitalaria, e o trasplante, non? Polo cal este programa, non? Que estas 400 persoas atendidas pois son persoas con eses perfis de estar antes de diálise, durante diálise ou posterior a un tratamento de diálise, é dicir, en situación de trasplante, tanto a elas como aos seus familiares. Na primeira parte do programa de hoxe estivemos falando con Alma Rodríguez, que vai ser a delegada en Galicia dunha asociación que se chama Asia, que é unha asociación de incontinencia tanto urinaria como fecal, que nos comentaba ela que é algo que pois moitas veces queda totalmente oculto incluso para as túas persoas máis próximas, e que unha das tarefas que vai ter que facer nos vindeiros meses vai ser contactar con outras asociacións nas que posiblemente haxa persoas con varias patoloxías, entre elas as incontinencias. Falamos un bo anaco con ela e tamén nos dixo da importancia de o mellor de facer determinadas cousas para evitar chegar a ter esas enfermidades. No caso das enfermidades renais, algún consello que nos podas dar? Sempre. Ademais, a enfermidade renal crónica ten nos últimos 10 anos un aumento da súa prevalencia moi alto, un aumento nos últimos 10 anos dun 30%. É dicir, hai un 30% máis de persoas con enfermidade renal agora que hai 10 anos. Polo cal, se dentro de 10 anos volve a haber un 30% máis de persoas con enfermidade renal, imos estar nunha situación moi complicada de abordar. Polo cal, a prevención é fundamental, é unha das cousas que realiza Alcer Coruña, é dicir, por unha banda, todo o que é atención ao colectivo de persoas con enfermidade renal, e por outra banda, todo o que é a sensibilización en materia de doazón de órganos e a prevención, non, da propia enfermidade. A prevención da enfermidade está moi relacionada, agora que falabas que comentabas, non, o tema de outras entidades, está moi relacionada coa aparición de diabetes, vale, e coa aparición de hipertensión, vale. A hipertensión e a diabetes están tremendamente ligadas
a enfermedade crónica, polo cal os nosos hábitos de vida, vale, a comida, o feito de que teñamos unha nutrición o máis saudable posible, o feito de que podamos manter esa tensión arterial grazas ao exercicio físico o máis controlada posible, sempre van ser factores de prevención, pero despois hai outros factores que se deben de ter en conta, como pode ser a obesidade, como pode ser o feito da toma que ademais como sociedade cada vez tomamos máis antiinflamatorios, non? Isto de doeme algo e tiramos de ibuprofeno con facilidade, pois os antiinflamatorios e a automedicación en xeral pode afectar moito o funcionamento renal, polo cal sempre nas nosas campañas de prevención sempre lanzamos mensaxes de contrastar moi ben cos facultativos médicos que medicacións tomamos, non? Neste caso. Sí. Bueno, todo o que ten que ver con hábitos de vida saudables está moi relacionado con que coidemos, non, os nosos fillos. Pero despois a prevención ten como dúas caras, non? Esa prevención primaria, non? E despois unha prevención tamén para as persoas que xa están afectadas, non? Que tamén é parte dos contidos e do desenvolvemento do programa, é dicir, o favorecer o desenvolvemento de capacidades físicas a través das capacidades funcionais, reducir os procesos degenerativos, todo isto, así como promover a adquisición e a mellora de habilidades sociais, formativas, laborais. Todo este traballo tamén é prevención, senón que é prevención, digamos que terciaria, non? É unha prevención non antes de que apareza a patoloxía, senón despois, non? Pois previr todas esas situacións que se poden dar unha vez que hai un diagnóstico, non? Para unha atención integral. Alfredo, resulta que o programa remata, quedan 30 segundos, por eso está por aquí, os Rolling Stones están cantando de fondo, porque temos que despedir a conversa e a tempada deste programa, que ata outubro posiblemente non regresamos. Moitísimas grazas por estes minutos, polo traballo de Alcer Coruña, o Gallán non teñamos que chamarvos, pero se hai que chamar, grazas por estar. O cando necesitedes, é estupendo que pechemos cos Rolling Stones de fondo. Pois nada, moitísimas grazas, bo verán. Unha aperta. Unha aperta.